En el día de hoy acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. No mes de decembro, no Centro de Saúde de Redondela comezan a detectar síntomas parecidos á gripe, pero con comportamentos distintos. A infección respiratoria era o máis común, con febre, dor de peito, tos. Estímase que por infección con proba positiva por PCR foron 200 contaxiados. O virus circulou moi pouco entre a poboación de Redondela, grazas ás medidas de confinamento, bloqueando a transmisión entre as persoas. Segundo os estudos serolóxicos, arredor de 700 persoas en Redondela tiveron contacto coa COVID-19. O nivel de inmunidade é moi baixo. Arredor de 5.000 persoas en Redondela son asintomáticas, é dicir, potenciais portadoras do virus. Do punto de vista sanitario, sospeitamos que existe unha infección por coronavirus, por COVID-19, primeiramente a través da presencia de unha serie de síntomas clínicos. Síntomas clínicos que fan referencia a unha infección respiratoria aguda que vai acompañada fundamentalmente de fiebre, tos, unha tos irritativa e falta de aire. Hai outros síntomas acompañantes que poden estar ou non presentes, como a dificultad para tragar, as alteracións no gusto e máis no olfato, os dolores musculares, os calambres, o dolor de cabeza e, sobre todo, tamén o cansancio. Pois eu empecé con a fiebre, cada día a día peor, chamei 061, o 061 díxome que pola voz que tiña infección respiratoria, entonces me dixeron que me largara para o Conqueiro xa. Cheguei ao Conqueiro, xa coa cabeza pola ventanilla, xa porque non respiraba, casi non respiraba. Pois a mí cando me dixeron que tiña o coronavirus, dixen, vou morrer. Foi o primeiro que lle dixen ao médico. Vou a morrer? Non, por iso estás aquí, para poder intentar salvarte. Eu quería encherme de alento e o que notaba era un nudo aquí na entrada pulmonar que era o que non me deixaba, o sea, respiraba, non tiña moita dificultad os primeiros días, porque, claro, foron 11 días ou 12 días que botei na casa. Pero a partir de aí foi cando se empezou a acelerar a cousa. A partir dos 8 días empezouse a acelerar a cousa, cada día peor, cada día iba peor. Me reventaron os labios, me reventou a lengua, cos encías, o sea, e iso, pois, conleva que cada vez que quería respirar, como se me oprimira, e non era capaz de encherme de alento como eu quería. E aí me daba tos. Era tan seguida, tan fuerte que incluso na cama reventaba. En verse que reventabas, e que te ibas. E me imagino que no fundo os peores, que os hubo moitísimo peores que eu. Xa non falo dos da UV, xa non falo deles, dos da UCI, se non falo de outros que estuveron a bordo de ir para a UCI, como mellor estarían moito peor que eu. Pero solamente o que pasei neses 4 días, eso só Dios sabe. Empecé tal cual así, con tos e con fiebre. Ao seguinte día empecé con vómitos. E deixei de comer. O sea, eu deixei prácticamente de comer. Me tomaba unha sopa porque había que tomar algo, porque había que tomar a pastilla, pero que non tomábamos nada máis. Entonces dábame ganas de vomitar. Iba a vomitar, non vomitaba nada, que non tiña nada dentro. Me reventaba e non vomitaba. E iso, despois entre a fiebre foi a máis, a tos foi a máis, os vómitos foron a máis e o cansancio xa non che digo. Pasei o fin de semana, a fiebre, en vez de ir a menos, foi a máis, cada 4 horas tomaba algo e tal, e non me pasaba, con máis tos, con máis vómitos, con máis de todo, o sea, a sensación era terrible, mala,
me cansaba moitísimo, non chegaba ao baño. Os meus síntomas non foron, como o collín a tempo, foron suaves. Eu no hospital nunca tuve que usar mascarilla, nin oxígeno, nin nada. Entón, eu lle decía ao neumólogo, pero eu atópome ben, podo morrer igual que a xente esta que entra na UCI? Me dicen, pois claro que sí. Hoxe estás ben, pero mañán podes estar moi mal, porque non sabemos como vas a reaccionar ao tratamento. Os meus síntomas empezaron, sí, con fiebre, tos, pero máis cansancio. Por que? Porque eu teño fibromialgia e xa en por sí andas máis cansada. Entonces, sí, foi un cansancio, pero de isto de non poder moverte. O último día, que foi un domingo, eu xa nin movía, nin nada, que foi ela cando chamou xa a ambulancia. O sea, que te deixa cao total, con decirche que ese día xa ingresei na UBI, o sea, como estaba. Si queres que che diga a verdad, non teño moitos recuerdos deses días na casa, teño moi vagos, porque como que a mente se me foi. De feito, sei algunhas cousas porque eu fui mirando o teléfono e teño de unhas sobrinhas, tías, que tal estás hoy? Bien, pero eu non recordo esa conversación. Eu non recordo que a miña filla me chamara a unha ambulancia, eu non recordo ir nunha ambulancia, teño días perdidos, non recordo nada diso. Non recordabas que estabas na habitación comigo, que botou 10 minutos comigo na habitación. Aquí o que faz é identificar ese cuadro clínico que decía antes de infección respiratoria e algún síntoma máis e sospeitar que pode ter unha infección por coronavirus. Ha habido moitos. Que logo se confirman ou non, ben a nivel domiciliario cando lle van a facer a proba ou a nivel hospitalario cando lle fan o test. Pero ha habido moitos. Non sei dicir un número exacto, pero ha habido moitos. Eu penso que ninguén foi consciente do que podía vir. Sabíamos que algo se asomaba por aí porque había moito movimento e se vaciaba unha parte da UCI e estábamos inquietas, a verdad. Pero bueno, nunca pensamos pois que fose tan grave e que nos levara a traballar en esa situación, sabes, tan penosa. Pensabas na familia, pensabas se volverías a casa ou non volverías a casa, que era o que máis pensaba eu cando marchei daqui. Que fixen así que a man, e lle dixen, aquí non volvo. É triste, moi triste. Moi triste, moi triste. Pero bueno. Secuelas pode producir moitas, sabemos algunhas. Sabemos que afecta ao aparato cardiovascular. Sabemos que sobre o corazón pode producir miocarditis, inflamación do músculo cardíaco, que pode producir infartos, que pode producir arritmias e pode producir tromboembolismos que matan. Por que? Porque o virus ten unha acción importante tanto sobre o sistema de coagulación como o sistema vascular. Estaba no hospital, eu sabía que eu estaba contaxiada e que meu home, que estaba na casa, iba a estar contaxiado. E que eu fun ao hospital, eu pensar que meu home, que iba a estar contaxiado, se iba a facelo forte por non deixar os nenos sós, que teño 2 nenos, un de 10, unha de 10 e un de 6, que se iba a facelo forte por non deixalo solos e co millor cando chegara ao hospital iba a ser moi tarde, para min iso.
eran moitísimas horas solo. Es que foron 10 días. E 10 días solo veía as enfermeras e os médicos, non veía a nadie máis. Non veía a miña muller, non veía a miña filla, non veía a nadie, non mirabas a nadie. E despois o malo de todo isto era sabendo que ela estaba mal. Pois eu estaba sola nunha habitación e as enfermeiras pois chamábanme e dicíame pon a temperatura, pon o termómetro, elas non entraban polo telefonillo, que puxera o termómetro, eu puño o termómetro, a temperatura, elas entraban o mínimo posible. O médico a mí non me daba información ninguna, chamaba a casa, daba información ao meu home. Bueno, estaba aislada, sínteste sola, e moi agobiada. Botéme a chorar porque non iba para casa, pero es que mi marido no sabe que estoy aquí. Yo quiero ver a mi marido, yo quiero ver a mi hija, no saben que estoy aquí. Ellos no saben que estoy aquí porque yo no sé cómo estoy aquí. Entonces, tranquila, Luisa, que ellos saben que estás aquí, ellos saben que estás aquí. Entonces, lo típico, cuando te levan da UBI para a habitación, che fan o típico pasillo que te aplauden, has sido una campeona e todo iso. E claro, te emocionas, choras, e digo, campeona, si estou como unha mierda, campeona. Ese momento é moi duro. Ese momento é moi duro e a mí demo unha crisis de ansiedade. Demo unha crisis de ansiedade porque, claro, eu estou ali, anda a mí non pode vir nadie, e chamaba o el, e ele estaba mal tamén, a miña filla aislada mes e medio nunha habitación, sin poder salir da habitación, entón son momentos moi duros, momentos moi duros. A situación é dura e a enfermedade é moi dura tamén. Solo decía dejarme ir a casa a ver a mi marido y a mis hijas, luego prometo que vengo, que yo vengo. Me pusieron de pie y claro, te decía, venga, un pasito, ¿cómo empezar de cero? Y dice, Luisa, estás acabada, Luisa. Y me sentía acabada, me sentía muy hundida porque esto me había atacado de tal manera. Porque había quedado feito unha porquería, de tal manera que nunca máis pensei que me iba a superar. E nunca máis iba, porque nadie te podía mirar, ni nadie podía... E che dicían continuamente o psicólogo, es que non te puede ver nadie, hasta que as enfermeras moi boas, sempre Luisa me animaban, tienes que comer, porque eu non comía, non bebía, porque non podía tragar, porque a tubería, sabes? A tubería me había deixado moi mal. A ver, un poquito, como cando empezas cun bebé. Cando te levantan para camiñar, ver esta pierna, la outra, todo así. Eu decía, porque isto a nós, que nós non temos a nadie. Eu a familia falaba con ela por teléfono. Por teléfono, por WhatsApp, algúns amigos me chamaban. Eu non tiña voz. Eu para falar me volvía loco. Tiña que facer moitísima forza. Incluso un día a muller me chamou unhas poucas veces e eu había apagado o teléfono porque non tiña gana de escoitar a nadie, nin tiña ganas de oír o teléfono para nada. Ves que estar ali na cama e iso é que é unha enfermedade que como se fueras metido dentro dun pozo que te vai comendo pouco a pouco, te vai eliminando pouco a pouco, hasta que empezas a ter melloría, ou por lo menos foi o que me pasou a mí, que empezas a ter algo de melloría, cando se empeza a desaparecer a fiebre, e deixar, me imagino, que esas inflamacións pulmonares ou esas, e non se pasa nada ben, o sea, o aillamento non é nada bo. Pois eu cheguei a casa e miña cuñada Tita traíame a comida, porque eu non podía facer nada, que viña moi débil. Miña cuñada Tita traíame a comida, deixámame a quedar na porta, no felpudo, e desde que ela marchaba, eu collía coa mascarilla e levaba para a cociña, repartía para a miña filla, para mí e para a miña filla, porque o meu home estaba ingresado. E entonces eu, a miña filla, na habitación, poñía a mascarilla, arrimábase á parede, contra o fondo, e eu entraba o que é xusto na habitación e metíalle a bandexa da comida, que é moi triste. Unha filla, mes e medio, sin poder tocala, abrazala ni nada, e darlle a bandexa da comida. A miña filla. É moi duro, sabes?
Bueno, entonces eu tamén vivino así, metida nunha habitación 2 meses, e despois veu o mame para casa e seguiu tamén o mame na casa 2 meses aislados. Nós tiñamos habitación e ainda podíamos vir un pouco á cociña, pero a miña filla estuvo mes e medio metida nunha habitación, que é moi duro, unha rapaza de 14 anos metida nunha habitación. Bueno, en Redondela, dos datos que coñecemos, non sei o número exacto de contagios, porque non se pode saber, pero debe andar sobre cerca de 200. Cerca de 200. Cando falo de contagios, ou de xente infectada, estou falando de xente a que se lle fixo a proba. Por lo tanto, non son todos os infectados. Esas cifras que se dan, tanto a nivel estatal como a nivel de comunidade autónoma, son cifras de xente infectada que ten unha proba feita. Pero o virus circula comunitariamente. E os cálculos son tremendos en ese sentido, ¿no? O 2,3% da mostra, dos resultados da mostra, decía que o 2% da población desta provincia era seropositiva. O sea, había tido contacto co virus. Eso é moi pouca población. Se eso extrapolas a nivel municipal, dache unha cifra de aproximadamente sobre 700 persoas. Redondela ten 28.900, 29.000 habitantes. Todo o resto da población non tivo contacto co virus. Por lo tanto, non está inmunizada. Meu home, no momento que lle dixeron que tiña COVID, dixo pa el, bueno, miña nai non volve. E así foi, non volveu. Meu home e meu sogro non puderon ir a despedirse da muller. O sea, meu home non se pudo ir a despedir da nai nese momento. A ver, que ela xa non se enteraba, que xa entrou en coma, pero é moi triste que túa nai teña que morrer sola no hospital, sin despedirte. Moi dura, moi dura. O sea, ver morrer a xente sola, completamente sola. O sea, rodeada de xente que non conoces, e que é durísimo, de verdad. O sea, non poder despedirte de teu pai, de tua nai, que che digan por teléfono, no, morreu, o sentimos moito, sabes? Non sei, é que surrealista, de verdad, o sea, duro, durísimo, de verdad. Ti non podes despedirte dun familiar, o sea, te chaman, xa che daremos as cenizas, a ver se me entendes, poñéndome no peor, a teu pai, tua nai, tua muller faleceu, en tantos días chamámoste para vir a recoller as cenizas. Coño, isto non é, isto é surrealista total, esta enfermedade é a que hai. Pero este virus en concreto desta familia era novo, por lo tanto tiñamos que aprendelo todo del. Porque non sabíamos, ou si veíamos determinadas características clínicas, pero non sabíamos como iba a comportarse frente a cando anidaba en un determinado paciente. A sorpresa, como podedes imaginar, foi brutal, non? E a aceleración que sufreu todo o sistema sanitario en canto a capacidade ya non só de atención, sino de adquirir novos conocimientos para poder enfrentarte a un virus como este, en este período corto de tempo, foi brutal. De caos, sabes, foi cando máis nos unimos como colectivo, sabes, a unidade, todos, desde a de limpieza, o médico, a enfermeira, o celador, todos, sabes? E traballamos moitísimo en equipo, coidando un montón uns de outros, sabes? A calidade humana que ten esta xente é impresionante, tanto de médicos como de enfermeras, de celadores, as que limpian a habitación, todo o mundo estaban encima túa, todo o mundo preguntándote como que te encontras, e se te queres algo, chámanos e tal, o sea, algo increíble. O trato dos médicos foi ejemplar, as enfermeiras igual, auxiliares igual, un saludo para eles. Claro, se ti te enfrentas a un enemigo que non ves, que ten un mecanismo de transición sencillo e eficaz, é un virus inteligente, que se propaga poblacionalmente con unha velocidade escandalosa, que ten un período de incubación de que pode ser hasta de 2 semanas,
en las que no te enteras que has estado en contacto con un virus y que vas a desarrollar la enfermedad. Claro, las posibilidades de transmisión son inmensas. Bloquear esa transmisión é o único que tes, porque estamos funcionando con métodos, con tecnoloxía distinta ao que ti queiras, outro contexto histórico, outro contexto sanitario, pero as mismas que se utilizaban nas pandemias antiguas. Entón, con ese período de incubación, esa transmisión tan fácil, un día é importantísimo, porque a capacidade de transmisión da xente nun día con este mecanismo é brutal. Así tiñamos días de 1000 mortos ou máis de 1000 mortos. 1000 mortos. Iso é tremendo. Ahora non podemos volver a esa normalidade porque é unha normalidade diferente, porque non temos vacuna ni medios terapéuticos para enfrentarnos ao virus e o virus sigue circulando. Por lo tanto, esa relaxación non pode ser total. Ahora estamos nunha estrategia de manter controlada a transmisión para que non salten outra vez todas as alarmas e ao mesmo tempo intentar incorporarnos á normalidade, intentar reactivar o sistema sanitario de novo, o sistema económico e a vida social da xente, non? A xente moi inconsciente, moi inconsciente. A min, nós cando saímos xa procuramos ir por zonas donde hai pouquísima xente. Pero cando vexo festas de 20 e tantas, vamos ao mercado por unha mazán, vamos a nos... É que non pode ser, cabreanos moitísimo iso. No, mismo que están nas cafeterías todos xuntos e... Se pelean por coller unha mesa. No, pero xa, iso é o que sale na televisión, pero ti vas polo teu barrio e miras que están sin mascarilla, todos ali, ala... Dices ti, bueno, vamos... E non se dan conta que levamos 2 meses na casa. Eu só pregunto, non teño medo, pero eu pregunto, eu que tomei precaucións diso, estuven así, esta xente é que me quedo de pedra. Cando camiño pola calle e veo a xente que, non sei, que só lle importa tomar unha cerveza nunha terraza, sabes? Hacinada de xente, é que non o podo entender como profesional, pero é que tampouco podo entender desde o punto de vista dunha persoa normal. O sea, eu creo que algunha xente debería de haberse dado un paseo por unha unidade de críticos e ver en que situación se encontra esa persoa que está contaxiada, é que non é unha broma e é que só afecta a xente maior ou aos ancianos. Perdoa, afecta a todo o mundo, teñas ou non teñas patoloxía. E de feito se está vendo que afecta tamén aos nenos. Te vou ensinar a lavar as mans para evitar o coronavirus. Primeiro botamos xabón. E agora a lavar as mans. Hai que lavar as mans un minuto. Despois de lavar as mans, hai que secalas. E así hai que hacer para evitar o coronavirus. Os voy a enseñar cómo pôr a mascarilla correctamente. Para pôr a mascarilla correctamente hai que collera polas asas
e pola de unha nube. Hai que evitar tocar a parte de afuera para evitar posibles virus. Pois ti imagínate que estás coa túa pandilla e que por culpa de ti non guardar esa distancia, de non ter a mascarilla de tal, pois que a túa pandilla se pon enfermo. E desa pandilla, 4 fallecen. Como te sentirías? Cando miro personas alegremente sin mascarillas andar polo medio da xente que non se respetan nin eles, nin respetan os outros. Eso é terrible. E que non saben o que é pasar esta enfermedade. E cando miro outros por aí manifestándose, facendo auténticas barbaridades, digo, Dios mío, querido, pero non se darán conta do que están facendo. Non se darán conta que poden perjudicar incluso a propia familia. Que usen mascarilla, que garden as medidas de distancia, que non é unha broma, que é moi serio, e que temos que ser responsables. Si conocemos como se transmite o virus, temos que poñer todas as condicións necesarias para intentar bloquear o máis posible esa transmisión. Non o vamos a conseguir de todo. E habrá ondas. Nestes días estamos vendo como surxen brotes con motivo dunha festa, dun cumpleaños, dun entierro. Brum. Porque o virus recupera a transmisibilidade con moita facilidade. Estas cousas que nos parecen unha tontería non o son, porque son os medios que temos para bloquear esa transmisión. Hai que manter a distancia social. Temos que ter en conta a distancia a que estamos de outro, que se transmite a través da fala, da tos e dos obxetos e do contacto. Por lo tanto, temos que seguir mantendo esas medidas de seguridade. Non para os colectivos xóvenes que seguramente, inda que se infecten, non van a padecer nada. Pero cando cheguen á súa casa van a ter un avó ou un pai que xa é unha persoa vulnerable, que a pode matar. Temos que memorizar e automatizar as medidas de higiene. A uso da mascarilla, a higiene con as solucións hidroalcohólicas, e vamos a ter que estar así todo o ano. Todo o ano, porque non habrá unha vacuna seguramente hasta que acabe o ano. Ojalá vaya antes. Pero seguramente non habrá hasta que acabe o ano. Estas medidas vamos a ter que mantelas. Hai que seguir protexendo especialmente as persoas maiores. Hai que seguir protexéndoas, porque o virus está aí. E estos grupos vulnerables, el virus los cruje. Intentemos que non se saturen os servicios, sabes, que non tengamos que chegar a un momento no que non teñamos respiradores, no que teñamos que elegir quen vai a vivir e quen non, sabes? E que eso é poñer tamén aos sanitarios nunha situación moi complicada, que pensen un pouco en nós, porque de nada sirven os aplausos e despois non pensan en nós. Eu saín aí o 16 de abril, o sea, hai máis de mes e medio. Sigo cansado, de pernas, sobre todo de pernas. Eu antes me andaba kilómetros ao día, e que hoxe non podo facelo. Evidentemente non pretendo andar 4 ou 5 kilómetros, pero ando 10-15 minutos e me teño que parar nun banco e sentarme, recuperarme e volver a sair, entendes? O sea, non sei se te das conta, eu teño unhas manchas na cara, as tuven sempre, pero moitísimo menos. Pois unha das secuelas pode ser que sea unha secuela diso. Porque se lle agrava. Que podían ser, aparte de lelo, o médico dixo que hai xente que lle salen manchas na pel. E efectivamente, ademais se me ve e algunha máis que teño roupa, pero na cara é un exemplo. E me levanto máis ou menos ben, pero chegar hacia, vai avanzando o día e cada vez se me pon peor. E co sol se lle perjudica máis. E veña crema, se veña non sei que, pero bueno.
E ainda ahora tes días bons e días moi malos, porque as secuelas están aí, Muy cansada, me levanto muy cansada, muy afrontada, entonces vou muy con calma. Vou tomando meus medicamentos, alá me sento, cando empezan a facer efecto, pois aí me ducho bueno, pois intento ir facendo algo pois para activarme tamén un pouco, iso ando un trozo, pois nada, moi afrontada. Unha secuela que eu vin para casa foi que viña con moito frío, porque eu teño unha foto de cando cheguei na ambulancia, teño unha foto, agardei para mirar a miña evolución, non porque sea morbosa, sino que a teño para mirar como cheguei e para mirar o que consigo despois, non? Con moito frío, eu tiña frío e traía o que é a perna izquierda con uns hematomas. Esa perna non me circulaba sangre. E vos oístes que dan... Bueno, pois eu traía, menos mal que a miña filla, que de verdad que nos salvou, e moito, ela fixo masajista terapéutica deportiva, e ela o segundo día dixeño, é que non me quece esta perna nada. E mira, todo blanquiño, empezou a darme masajes, nas pernas, sobre todo nesa, veña masajes, e aí se me activou a circulación, senón eu tendría un problema. Pois nada, darlle as gracias ao Concello, e darlle as gracias á Protección Civil, aos veciños, amigos, a familia, a todos, porque nos sentimos moi arropados por todos. En ningún momento nos deixaron solos, e sentímonos moi... O sea, que estou moi orgullosa de todo o mundo que me apoiou. Moi orgullosa de todo o mundo que me apoiou, porque en ningún momento me deixaron sola. Entón, quero lle dar as gracias a todos. O Concello chamábame todos os días a preguntarme se necesitaba do supermercado, da farmacia, estou moi agradecida de todo o mundo. Síntome moi agradecida de todo o mundo. Vai marcar un antes e un despois. Iso teño claro. Vai marcar un antes e un despois. Porque isto dá má sensación, uns dicen que non, outros dicen que sí, pero a min isto me dá a sensación de que isto se vai quedar aquí, entre nós. E iso é o que vai marcar a diferencia, o que se quede entre nós. Porque se fora unha cousa que pasara e non volvera, pero o problema é que se vai quedar. E por iso desde aquí digo que respetemos o que nos dicen, o que nos mandan, e que nos respetemos uns aos outros, e que non andemos de alegres nin de valientes, co peito aberto pola vida, que nos pode levar a camiños equivocados, e nos pode levar, pois, onde moita xente non quere, e o mellor esas persoas que crean ben, que andan ben, que non lle vai a pasar, o mellor mañán que poida ser que lle pase, ojalá que non. Ojalá que non. Pensamos que hai que vivir o día a día, porque en un momento estar ben hoxe e mañá xa non estás. Entonces parece que che cambia como un pouco o chip. Dices, tía, hai que disfrutar a vida, que parece que estamos un pouco de paso. Sí, agora pensamos iso, porque a vida é moi bonita. Entonces hai que disfrutala máis.
A día de hoxe, Galicia atópase no posto 10 por casos de mortes por 100.000 habitantes. As persoas enfermas por coronavirus foron 9.222 casos confirmados en Galicia, o 3,7% do Estado. Redondela tiña un total de 200 contaxios con test PCR positivo. Estímase que sobre 5.000 persoas foron ou poden ser asintomáticas. A OMS recomenda manter as medidas de prevención até acadar unha vacina efectiva.